Boas tardes, vamos a comenzar, verdad? Estamos xa todos máis ou menos. Saludamos a todos e a cada un personalmente, o noso obispo diocesano, o Fernando, está presente entre nós, e a todos vos, queridos amigos, que acudistedes a esta chamada. Fai tempo xa, pois, tiñamos unha idea, máis ou menos, que xudeu de unha pequena consulta que habíamos feito no arciprestado, de Ferrol, que era, bueno, pasado o COVID, que tema vamos a propoñer, como volver a falar un pouco desde esta plataforma aquí que sempre nos sirve de comunicación fundamental, porque de eso se trata, e de diálogo, cultura, iglesia. E desde esa perspectiva, pois, eu había consultado a algumas persoas, entre os laicos, e me habían insistido moito neste tema, a era post-Covid. De tal maneira que me chegaron a convencer, e por iso, pois, sin dificultad ninguna, xa me puxen un pouco a pensar, a decir que eles serían aqueles que puderan comunicarnos algo sobre isto. Bueno, xa temos aquí a Manuel Rivero, un amigo que ten nada máis que podo dicir que no momento en que lle ofrecín esta posibilidad, pois non tuvo nada máis que unha inmediata aceptación, non? E o mismo pasou co médico que vai vir o próximo día, con José Luis, e coa proposta o obispo diocesano. Ante esa realidad, pois, bueno, puxémonos a andar xa, non? Presento, sin máis, o amigo Manuel, nado en Vilera de Baños, en Orense, pero que, bueno, se fixo prácticamente ferrolano, porque leva aquí moitos anos, ten aquí a casa, ten aquí algúns familiares, vai dun lado para outro, pode chegar aos seus Pirineus, pero volve a Ferrol outra vez, o sea que debeu quedar bastante prendido nesta cidade, non? Manuel, pois, ten, para o meu modo de ver, pois estuvo con Gabriel Vázquez Seijas, xa que conocistedes, e xa estuvera con el na parroquia, en Canido, e precisamente en Canido onde ten a súa residencia. Pero, bueno, un home, sobre todo, viaxeiro, un home daqueles que dicían os latinos de omni res civili, que sabe un pouco de todo. Entonces, deses que quedan poucos, non? Daqueles que nos dicía de alguma maneira o Renacimiento italiano, con aquel famoso Pico de la Mirandola, hasta o pintor Leonardo da Vinci, que falaban daquelas persoas que todos sabían e que tiñan unha cultura universal. Entón, podo dicir o mismo tamén de Manuel. Eu digo as cousas boas, as cousas malas, se as quere dicir, pois xa te deixo a palabra. Pero ten 5 carreiras, e sobre todo destaca fundamentalmente en socioloxía, antropoloxía, graduado social, en fin, ten que el vos fale un pouco de todo o que nos pode aportar. É autor de varias publicacións, sobre todo desde as claves do autodesarrollo, do desempeño eficaz e do liderazgo. Pero, máis que nada, pois Manolo xa me dicía, mira, eu pasei de andar coas vacas para poder ir á escola. Dicir que eso xa é unha realidad que nos marca un pouco a vida de Manuel. Manuel, sobre todo, destaca como doctor en Humanidades, completou tamén a súa formación académica en Finanzas e Economía. É dicir, que temos aquí un home que realmente abarca moitas especialidades, pero sobre todo un home comunicativo e un home que calquera pode falar con ele. Ese é o bom, non? A mí o que máis me destacou sempre de Manolo é a súa cercanía, a súa posibilidade sempre de comunicación aberta e, sobre todo, esa faceta que vai a repetir el de alguma maneira hoxe na exposición, que é
a palabra resiliencia. Que significa eso? Bueno, que explique, que non me toca a mí, non? E un pouco, bueno, pois desde aí, esa contraposición, resiliencia, vulnerabilidade da era post-Covid, con todo o que eso leva consigo, non? Principalmente, pois destacaría de Manolo aquilo que ele tanto insiste nas súas publicacións, en concretamente nun libro moi acertado, que o define moi ben, que se titula De Roncesvalles a Compostela. É un pouco un diálogo precioso entre un abuelo e o seu neto. Entón aí aparece un pouco todo. Aparece o que tanto insiste Manolo nas habilidades, posibilidades, vulnerabilidades, valores, positividade, etc. E iso vai destacar hoxe, sobre todo, esta exposición. Me dá a impresión, non? E, bueno, máis que nada, e termino xa, que nos fale, que eu non teño que dar conferencia ninguna, senón que me toca a él, pero que nos fale a través do que ele dicía un pouco nunha publicación que tiña feita, que se titulaba Vieiros da Palabra. En Vieiros da Palabra define casi perfectamente o que é ele, os seus sentimentos, as súas posibilidades, o seu camiño, a súa xente, os seus pueblos, e, máis que nada, pois que seña a mesma poesía a que diga mellor as cousas que estou dicindo, non? Esta é a poesía que define moi ben a Manuel. É tempo de sementeira, é tempo de sementar, é tempo de reflexión, é tempo de escoitar. É tempo de sementeira, é tempo de sementar, é tempo de lume novo, é tempo de saber ollar. Tempo de sementeira, tempo de sementar, é tempo de augas frescas, é tempo de porse a andar. É tempo de sementeira, tempo de sementar, é tempo de terra fértil, é tempo de laborar. É tempo de sementeira, é tempo de sementar, é tempo de aires novos, é tempo de innovar. Pois aí con Manuel, que dice, está disposta a todo isto. Moitas gracias, Pedro, por invitarme a estas ponencias. Gracias, señor obispo, gracias a todos ustedes por estar aquí. Vamos pornos a andar, vamos a sementar, vamos a crear, vamos a innovar. A verdad, a ver se funciona isto. Todos sufrimos de forma directa, indirecta, ou as dúas cousas a vez, cas externalidades negativas do COVID-19. Aquela primeira visión lonxana foi xa chegando e golpeou con dureza os escenarios familiares, sociales, productivos, laborales, todo golpeou. Os indicadores anticipados anunciaban que era inmediato e certo que a traxedia estaba chamando ás nosas portas e iba a formar parte das nosas historias de vida. Ninguén quedou a marxe. Foi un nós colectivo de penurias, incertezas e desconcerto. A pandemia rompeu as barreiras do tempo e do espazo. Cruzou fronteiras a gran velocidade, sin ter en conta a ricos ou pobres, ditaduras ou democracias, lingua, religión, ideoloxía, desenvolvemento económico ou atraso. A verdade é que os máis débiles, pobres, excluídos socialmente, foi a quen máis golpeou con máis dureza, con máis intensidade e durante máis tempo. Rompeu paradigmas, mudou creencias, fortaleceu valores e fíxonos máis agradecidos. Ensinounos a valorar traballos e funcións que estaban aí, que nos facían a vida máis fácil e non nos dábamos conta. Pensemos, eu estou pensando nos nosos sanitarios, na primeira línea, na distribución de alimentos, pero máis pretiño de nós, pois tiñamos aí o banco de alimentos, a cociña económica e a Cáritas, que de forma silenciosa estuveron aí ao pé do que máis necesitaba. Eu
Ponme de pé porque me teño que mover, pero dificulto un pouquinho a grabación ao noso amigo Carlos. Sin problema. Sin problema? Sí. Bueno, pois o COVID o que fixo foi sacarnos esa venda, esa tela de araña que temos diante dos ollos. Caíunos e puxonos diante dun espello e vímonos en realidad como somos, espidos, con pés de barro, camiñando sobre rías movedizas, e como di o noso gran poeta da terra cha, Manuel María, baixo un ceo chumbo e tráxico. Estábamos nun círculo vicioso que se retroalimentaba, estaba medrando de forma descontrolada. Grazas ao avance da ciencia e a axuda económica, ese pico de risco tan alto foi decaindo e fomos saindo desa crisis tan forte que tiñamos. Que gran aprendizaxe a pesar das perdas e das ausencias. Como mudaron os nosos ollares, que eu trouxen aquí o noso gran intelectual que se nos deixou no 2012, Isaac Díaz Pardo. E iso é esos mirares que temos agora entre confiados e sorprendidos. Todo semella que a peste veu para quedarse de diferentes modalidades e formas. E agora, como me teño que mover porque son moi inquieto, vou empezar a falar destas dúas variables independentes que dan lugar a moitas dependentes, que son a resiliencia e a vulnerabilidade, que parecen as dúas caras da mesma moeda, camiñan polo mesmo itinerario, unhas veces moi xuntas, e outras veces un pelín diante e a outra un pelín detrás. Mellor que a resiliencia vai adiante, porque entonces actúa de forma preventiva e evita que a vulnerabilidade non nos cause danos. E se vai detrás, pois actúa de forma protectora, que xe menos potente, pero cambia menos palía os males que le dan. E entonces para iso eu vou a empezar a dicir, bueno, resiliencia é fortaleza, reinventarnos, ver as cousas de outro punto de vista e resistir, e innovar, e crear, e mirar de outra parte. E eu vou me centrar en nós, como cada un de nós podemos fortalecer o que é esa resiliencia, esa fortaleza, que esa variable independente teria o 80% interno e o 20% externo. En cambio, a vulnerabilidade sería o 80% externo e o 20% interno. Que simbolizo eu con estas bombillas encendidas? Pois quero simbolizar as múltiples inteligencias que todos temos. Todos temos moitísimas inteligencias. O que pasa é que nos conformamos con menos, non practicamos cas outras e temos as aí arrimadas. O noso deber é, primeiro, descubrilas, telas a punto, de voltaxe, de luz, de colorido. E esas inteligencias que todos temos, que falamos da emocional, da lógico-matemática, da racional, da música, da espacial, temos múltiples. E o importante é que estean todas acesas, con estas candeas modernas, e que crean sinerxias positivas. Ese é o que nos fai moi potentes. Que nos queren buscar das inteligencias colectivas, da memoria colectiva que están aí fora, que nos temos que aprender a conectarnos con elas para aprender, desaprender e enseñar. Non todo cae fora, todo cae dentro, ten validez absoluta. Temos que ser moi selectivos a onde imos buscar esas fontes de información. Os nodos están aí e é onde nos temos que conectar, e ser vivos, porque hai moitos intereses, moita información sesgada, hai de todo, pero é importante, está aí. Eu marco estes 10 puntos que creo que son fundamentales para comenzar un proceso de resiliencia, de múltiples resiliencias que temos todos. Primeiro, a base fundamental é coñecernos e reinventarnos. E iso que mellor que fai o DAFO que fan para todas as empresas. Nós debemos saber cales son as nosas fortalezas, cales son as nosas debilidades, onde temos as oportunidades e por onde nos ven as ameazas. Co cual, se temos ese conocemento por onde está, potenciar fortalezas e oportunidades e minimizar dentro do posible debilidades e ameazas. Autocontrolarse. Esa é a clave. Nós a veces temos que pôr a punto o noso reloxo emocional, a ver como nos comportamos nos éxitos, nos baixos
e nas mesetas. Esa é a clave, regular. E sentirse ben. Temos que aprender a sentirnos ben. Todos temos motivos, a pesar da adversidade, para sentirnos ben. Pero hai xente que se levanta xa cabreada pola mañá. Está todo o día cabreada e parece que o mundo está en contra dele. Porque chegou a unha visión donde só ve as cousas malas. E o que lle pasa, bom, ao seu lado, pois pasa de desapercibido. Comunicarse. Moi importante. O que me digo a mí mismo e o que lle digo aos demais. O que penso de mí mismo e o que penso dos demais. Esa é unha das claves para ter un bo proceso de resiliencia. E poder coñecer os escenarios. O meu amigo Pedro sabe que eu vin xa onte porque son tan preocupado a ver como era o escenario. Porque os escenarios falan. E entón eu tuve que ver onde puña, onde estaba o atril, onde me comunicaba. Teño que ver, porque aí está. Descubrín que se me puñara un pouco máis para atrás había interferencias, co cual vim escapando para aquí, para esta esquina. Conocer o territorio, a cartografía, as señales de tráfico. Hai xente que vai por dirección prohibida hai un montón de tempo e non se deu conta. Depois, cando quero retroceder, xa ten moita nada. E algo moi importante, debemos aprender a fazer esa pequena parada de pensar antes de actuar. Porque, miren vostedes, as cousas que se preparan acontecen con máis facilidade. E cando penso, hai un atractor que me trae ideas interesantes. A mellor non todas valen, pero a mellor o 80% vale. A incubación é cando son capaz de pararme, porme fora do proceso, e entón é cando eu podo disociarme do problema e ver as variables que están afectando de forma positiva e de forma negativa. Entón, chega a iluminación, o darme conta, o que lle chamamos o eureka, o insight, deime conta do que era. E algo moi importante, verificar que eso non foi unha casualidade, senón que hai unha relación causa-efecto. Entón, cheguei ao descubrimento. Algo que a miña experiencia me di que as persoas traballadoras, disciplinadas e orientadas aos resultados chegan antes a esa meta establecida, porque eles pensan que cando lle ven a inspiración, que é moi importante que os colla traballar. Ser valente. Na vida temos que ser valente, temos que aprender a asumir riscos que están aí. A incertidumbre está aí, temos que aprender a convivir con ela, como fai o caracol, bota a cabeza fora para poder vivir, ou a tartaruga. Temos que ver que hai riesgo, e ese riesgo non se pode evitar, está aí. E algo moi importante, mente aberta, ser flexible e éxito o pensamento crítico. Ser flexible non significa ser para onde ven o aire, tes o teu criterio, pero entendes as posicións da outra xente. E algo moi importante, vimos últimos estudios que ser divertido pois incrementa anos de vida e evita enfermedades. Eu non sei, pero parece que sí. Parece que a vida que é máis doce. Estos 4 principios me encantan porque é como se retrocederamos a cando éramos nenos. Parece que vou dicir que é un trabalenguas, pero non é un trabalenguas. Temos que aprender a aprender. Aprender a reter, aprender a almacenar, aprender a recuperar e aprender a relacionar. É algo tan sincero como pasar da memoria curta a memoria larga, saber onde a colocamos para recuperarla, para relacionarla. E iso nos dá moitísimos recursos. Temos que aprender a abrir a mente, a fresquear a mente. A mente é como un paracaídas, se non se abre te matas. O cual, abrirlo, mirar desde todas as posicións. Esa atención sostida, agradable, sin ser agresiva, como fan os nenos. Temos que aprender a ver as cousas, pero ao mellor desde outro ángulo. E sin criterios previos. Un investigador, se non saca a boina dos pensamentos do que é, se é creente, non creente, non investiga ben, porque ese sesgo que ten metido dentro non lle deixa ver a realidade. E algo moi importante, flexibilidade cognitiva. As persoas, a innovación e a creatividade ven desas persoas que saben colocar as fichas deste, como fan os nenos cos legos. Así ten que fazer ustedes na súa vida. E non hai idade para xogar con legos. Para inventar, crécese a base de eso. Pedro, tú marca o tempo. Vale, eu a nosa mente asocio como un gran iceberg. Porque a nosa mente tanto máis a estudio, menos sei, máis me sorprende. E entón vimos clásicos que a dividen en dúas partes. Dice que esa parte de arriba é
o que está de arriba, chamalle mente consciente. Eu, esa cualificación, tardo en asimilar. Entonces parece que aí que temos as capacidades de decidir. Ustedes decidiron viruse esta ponencia, e logo evaluar se valeu a pena, vir, parece que esas que estemos arriba. Pero cando dormimos, esa parte que para. Pero, onde se coce todo, é aquí debaixo. Aí temos múltiples capacidades. Eu vou dicir moitísimas máis, pero 5 que eu considero moi importantes. A capacidade de pensar, a capacidade de memorizar, a capacidade de concentrarnos, a capacidade de aprender e a capacidade de imaginar. E esas nos controlamos tamén, como esa decisión de vir ou non vir, e de evaluar ou non evaluar. A mente, esa parte que temos por baixo, temos que aprender a sorprendela, senón non nos fai caso. Como nos sorprendamos, non nos fai caso. E eu vou expor un pequeno exemplo. A miña amiga María, que está ali, eu dixenlle que non lle iba a preguntar, pero voulle pedir un pequeno favor. Pequeniño, Voulle dixer, María, tú pensa en todos os animales que queiras pensar, excepto nos polos, nos osos brancos do polo norte. E se che ven o pensamento, por favor, levanta unha mão. Damos esos 10 décimas, 3 décimas de segundo. Venga, María, empeza. Levanta a mão se pensas no oso branco. Outra vez vou dixe pensar, cantas veces che ven? Todas, que non? O sea, entonces non controlamos o pensamento, que nos parecía así todo tan fácil. Efectivamente, a nosa mente estamos pensando a veces nunha cousa, nos escapa a outra, ven de volta, vai a outra, e eu que quero pensar neso, e bebe. Hai dos efectos psicolóxicos que son o efecto aumento, os osos eran pequenos ou grandes. E o efecto rebote, está moi estudiado en psicología, ven con unha facilidade espantosa. Bueno, as outras capacidades nos pasa exactamente igual, pero a clave se lle dixo en onde estaba. A nosa mente, por eso as persoas cando queremos chapar un texto nos costa tanto, rendimos tan pouco, porque a mente non nos fai caso. E pero este é aburrido, repetindo o mismo todo o tempo. Se fai aburridísimo. E entón vamos a traballar este método que xa utilizaban os senadores romanos, e falaban 2 ou 3 horas sin apuntes, sin nada. É un método que ten unha estrutura e é moi sencillo, é moi fácil de aprender. Primeiro temos que visualizar, María, Rafa, visualizar o que queremos memorizar, pero visualizarlo dunha forma surrealista, dunha forma rara, senón tamén sigue sin faltas. Colocalo no lugar apropiado, por eso chama loxe, é relacionado co que lle antecede e co que lle precede. Córdense ustedes, porque ahora vamos por un ejercicio moi sencillo. Entonces, ese é ese método que lle chaman o pazo da memoria, que consiste en, é como os músicos a veces ven a música, e outros, os que somos máis novatos, escoitámola. É así, como dicen, pois esa dimensión, temos que aprender a sorprender. Porque eu, se ustedes conocen este cuadro, é unha pintura moi famosa, é o cuadro máis visitado do MoMA de Nova York. Por que terá este cuadro para que o visiten tanto? Que nos sorprende deste cuadro? Que pasou? Que fixo raro o Salvador Dalí? Se ustedes tuveran que falar dentro dun ano destos reloxos, falarían? O que viu este... Que lle pasa a mente? Atrapou a imaxen deste reloj? E por que non se quedou con este? Que é o reloxo clásico, que por encima puxaronlle formigas encima. Que pasou? Que fixo Dalí co reloxo? Ten un reloxo, a estrutura que teño dela que tuvera unha caixa consistente, non? E de repente, como é a caixa deste reloj, onde ten a maquinaria? Como gelatinosa, verdad? Como que se derrete. É así, como se fora de queixo fresco. E por iso atrapou a memoria. Por iso se chama a persistencia da memoria. E a xente que vai e volve, porque a xente que foi ao MoMA, se o que recomenda, o primeiro que recomenda, e vai te ver os reloxos de Dalí. Por qué? Porque sorprendeu a mente. É surrealista puro. Eso tamén o temos na poesía ultraísta, que nos queda moi ben e nos queda fácil porque mezclan tal cantidad de metáforas, de imágenes, e van tan rápido que é imposible que a mente non pase desapercibida. Atrapa e a recorda con máis facilidade. Como estou recorrendo aos amigos,
vamos a hacer un exercicio pequeniño, moi pequeniño, porque vamos ben de tempo, porque temos un cuarto de hora, verdad? Ben, acordes esas capacidades de pensar, de memorizar, de concentrarnos, de aprender e de imaginar. O meu amigo Rafa está deseoso de aprender, está con moitos apuntes, entón vais a aprender as 6 plantas expectorantes, e non se lle van a esquecer máis. Pero temos que failo por ese método que lles ensinei eu, que era visualizalo dunha forma un pouquiño, por así dicir, surrealista, colocar un lugar, enlazalo, e vais a aprender, porque mañá non lo vamos ver, pero o próximo día que o encontremos vamos a examinar. Eu voulle falar das plantas expectorantes, eu voulle falar de 6, hai moitas máis, e se falo de expectorantes falo de catarra, verdad? De tos, é así. E entonces vou numerar 6, sería a hedra, o pino, a flor da violeta, o realiz, a amapola e o eucalipto. Temos que establecer o discurso, o diálogo. Rafa, atíndeme, agora non collas apuntes. Tú podes ver e escoitar toser a unha hedra? Podela estar vendo, podela visualizar a hedra toser, vela, escoitala, se vai ben memorizada. E podes ver esa mesma hedra facendo o pino. Facer o pino é estar boca abaixo, movéndose e tosendo. Podela ver? Sí. Tela que registrar, vendo, movendo, tosendo, el. E podela ver que está facendo o pino, como ele é músico, Rafa é músico, encima dunha viola. Podela ver, registra, como está todo enlazada, está encima da viola. Da viola, a violeta, dices que te asocié con viola. E esa viola, a tua viola, que te regalou, que te asocio con regaliz, con esta que está aquí. Con regaliz. Estou vendo toser a hedra que está facendo o pino encima da viola que me regalou Amanda, a amapola, cando veu de Xito. Memorizo así. Enlazos ten que levar, teño que visualizalo, teño que velo, teño que ver enlazado e ten que ir aí. Ustedes se sorprenderán que se mañán, cando se levanten, se fan a pregunta, se saben as 6 plantas expectorantes que son a hedra, o pino, a viola, o regaliz, a amapola e o eucalipto, se memorizaron así ben como yo mandei gravar eu, teno gravado. E o recordarán dentro dun ano. Vale? Un resiliente, unha persona resiliente, mira os recursos que ten. Todos pensamos que temos menos recursos dos que temos. Temos moitísimos recursos. O que pasa é que están aí, e cando os descubrimos están desorganizados. Entón hai que organizalos, mira, como podíamos facer por leos, por colores, por... María, dime que sí, porque sabe que traballamos moito leo. Por colores, por forma, por tamaño, podíamos... Pero quero saber os que os temos aí. Unha vez que os temos seleccionados, temos que traballar con eles. Eu fíjese que en vez de leos teño fichas de madeira. E que pedir a ustedes que me construíran con esas fichas a torre máis alta que puderas. Que pasou aí? Se eu estou mandando construir unha torre alta, que é o primeiro que me encontro? Que hai 2 recursos que non se utilizaron. É así. E os que teño colocados, podíos colocar de distinta forma para que foran máis altos? Sí. Tense conta que en todo o proceso hai unha productividade real, que era o que conseguiu este. Pero se ustedes reflexionan un segundo, danse conta que hai unha productividade potencial. Hai crecemento con estas fichas, con estas mismas fichas, de fazer unha torre máis alta? E se practican outra vez? E se practican outra vez? Pois iso nos pasa a nós, na vida. E voulles contar unha historia. Eu son dunha aldea de montaña, pero un poquinho máis abaixo hai laranxas. E entonces, para que vexamos, tío, o que é importante o preguntarnos para que queremos esos recursos. Pois había unha nai que tiña 2 fillos e tiña só 3 laranxas para repartir. Entonces, fíoros ustedes a discusión que se puxo, como faían? Pois a señora que era, que aplicou aquela parte de arriba que lle dixen eu, a de razonar, e fixo fácil, unha a cada unha e partiu a outra polo medio. Que lles parece a ustedes? Está ben, verdad? Acabaron as discusións. Pero cal sería a súa sorpresa que mirou o que fixo cada un dos seus fillos con esa naranxa media? A rapaza exprimiu
partiu outra laranxa, exprimiu-la e tomouse un zumo de laranxa. E o fillo, saben que fixo? E tirou ca monta e ca pulpa, claro. O fillo exprimiu a laranxa